Moi boas, boa tarde, que tal? Aparece a pantalla en negro para empezar. Parece que o Challenger tamén se une o día, non? A celebración esta na que estamos hoxe. Pero esta vez foi sin intención. Moi boa tarde, Puskis, pon aí. Xa pensaba que non había clase hoxe. Si, chegou o profe tarde esta vez. Esta vez cheguei un poquinho tarde eu. Así que imos poñer falta ao profe. Dindonfer, boa tarde tamén. A ver que pasou aquí co Challenger, porque non nos aparece. Agora sí. Non quería vir o Challenger. O Challenger tamén estaba hoxe medio en folga. Aviso polo grupo de clase que veñan a clase, exactamente. Avisa que os que estaban na máquina do café que pensaban que non había clase, que sí, que ao final que sí que hai. Boa tarde, Usamama, que tal? Que tal, como andades? Como estades? Que tal levades a semana? Unha suxerencia para os dous expertos de GeoGuessr. A ver, supoño que se refire a nós, Dindonfer. Non vai o 2 bits? Pois non sei se vai. Eu estou aquí, debería ir aquí, non? Outro día non iba ao principio, non? Despois ao final sí que funcionou. Mapa de praias de Galiza. Sí que hai mapa de praias de Galiza. Se queres podemos xogalo despois. Eu teño un mapa de praias de Galiza. Teño por aquí, de feito. Podémolo mirar. Mapa de praias de Galicia. Non me acordo de cantas tiña. Sí, de feito xogámoslo un día. Podémoslo xogar outra vez. Si, estou pensándolo algún día de facer un pouco aí un repaso dos que temos. Praias galegas, 75 praias galegas. Puskis de aí, eu estou facendo un con sitios bonitos. Empecé no hoxe. Pois moi ben. Pois todo iso. Estou pensando, a verdade é que estou aí tratando de idear algo para decembro. Mellor en decembro tiña gañas de facer algúns directos máis ben en horario de tarde, a partir das 8, neses días que tamén estamos como máis liberados de traballo, aí cara ao final do ano, facer así, un pouco mestura de todo. Refírome prácticamente así os días 27, 28, 29, para eses días, antes de final de ano, facer pola tarde, máis ben, un poquinho máis tarde que a esta hora. E podemos facer aí un pouco revisión de mapas dos meus, tamén os de Puskis, que está facendo aí uns mapas moi chulos. Un mapa de luces de Nadal en Vigo, tamén podemos facer, se atopamos as imaxes, podemos facer un de luces de Nadal. Seguramente o Puskis, sendo de Vigo, viva Vigo, ten algún feito relacionado con isto. Non funcionan os dos cheers, non funciona. Non sei por qué, teño que mirar iso. Non sei por qué. Non sei que pasou. Aí está, viva Vigo. É dicir, Puskis ten aí emoticono para prácticamente todo. Se é de Vigo, Puskis ten que telo. O problema é que non sempre hai fotos de nada un día investigo, é certo. O problema é a falta de fotos. Precisamente, o mapa que quería xogar hoxe, que estive facendo estes días, un mapa centrado nas mulleres galegas, tamén costoume bastante traballo facelo, porque atopar ubicacións que teñan relación coas mulleres tamén é complicado. A mellor temos unha idea, de algúns lugares tratei de buscar e non atopei. Por exemplo, sei que está vendo nos últimos anos un pouco algo que era máis que de xustiza, non? A recuperación da memoria das mulleres no que son nomear nomes de rúas, nomes de prazas, pero a mellor a foto do GeoGuessr é máis antiga e non aparece a placa recente. Pasoume en algunha ubicación que estaba buscando, estive buscando como un pouco como tolo polas rúas de Ribadeo e ao final, claro, cando atopo o lugar resulta que a foto de GeoGuessr é anterior, debe ser fai bastante tempo que GeoGuessr non fai actualización, por lo menos de Ribadeo teñen que pasar por ali para actualizar as vistas que teñen das rúas. Entón, a veces eso, tes a idea, pero non a podes levar adiante como queres. Pasoume un poquinho con este mapa, que quedei así un poquinho, diso, o mapa non me saiu así moi ben. A verdade é que tampouco atopei moitas ubicacións. Teño por aquí o de hoxe, de mulleres galegas, 19 ubicacións, que non son moitas tampouco. Realmente quería atopar máis, entramos aquí. O que imos estrear hoxe este mapa, sendo tamén o día 25 de novembro hoxe, pois parecíame que tamén era unha forma de unirnos a esta data.
Na escola tivemos estes días pois, debate sobre este asunto. A verdade é que eu tive charla cos meus alumnos de sexto de primaria, que son nenos e nenas de 11, 12 anos, algún de 13. Boa tarde, Rebolete, que tal? Falando sobre este asunto, e a verdade é que, bueno, foi interesante o debate de falar con eles destes temas, non están moi afeitos a falar así de asuntos que teñen que ver un pouco con problemas sociais. Moi ben, a verdade é que moi ben. O que sucede tamén é que moitas veces os nenos son como o vehículo de ideas e de cousas que escoitan de fora. Tiven unhas novas oracións, tiven dous momentos que tiven que ser así un poquinho didáctico, porque algún rapaz me dicía isto, que se escoita moitas veces, de, bueno, si, os homes que matan as mulleres, pero as mulleres tamén matan os homes, non? E tratando de facer ver que o problema social que temos é un problema de que as mulleres son as que están indefensas, non? Entón, esta cousa de que, bueno, sí, el día de las mujeres, pero los hombres, este discurso que tamén chega ás aulas, porque tamén é algo que teñen ao redor. E iso tiven que falar un poquinho cun rapaz que comentaba isto, non tratar de respetando o que ele quería decir, porque tampouco podes ir contra o que el di, pero tratando de razoar, non? E outro rapaz, tamén de 11 anos, que me dicía tamén outra cousa que está moi repetida, isto de que as nais manipulan os fillos para que se aparten dos pais, bueno, isto o que se coñece como síndrome de alienación parental. Tamén está facendo ver, pero que eso non é algo exclusivo das mulleres, sino que tamén os homes tamén o fan, e moitas veces. Día o Samama, se escoitei algo preocupante que entre os homes de 15 a 29 anos non 42% non recoñecen o feminismo como algo necesario, é certo? Tamén falamos disto, falamos das palabras machismo e feminismo, non? Tamén facéndolles ver que non, machismo e feminismo non é o mesmo, que non son palabras simétricas, por dicirlo de alguna maneira, non? En fin, temos aí unha hora e pico falando disto, con nenos e nenas de 11, 12 anos. Un estudio dunha facultade foi. Soame iso de 42%. Así que soame agora que dixo o número, creo que tamén o vi por aí, a mellor en algún tuit nestes días. En fin, que a miña conclusión é que hai moito que facer, Eu sempre digo que hai moita canteira que facer, e hai que empezar desde o principio, desde a primeira infancia, diría eu. Hai que loitar un poquinho contra os presuizos, contra unhas ideas moi establecidas. Nas escolas é un lugar propicio, pero tamén, lógicamente, nas casas, nas familias. Se todos fixéramos un poquinho a nosa parte, sería moito máis fácil, non? A veces as escolas temos un pouco a sensación de que loitamos no medio dun océano e que ás veces as nosas forzas pois non chegan a todo. E os medios de comunicación son importantísimos, as relacións que teñen fora. Se a ti un rapaz de 12 anos non che din que é o machismo e que o feminismo, vas ter unha opinión bastante alonsada de realidade, certo? Eu facéndolles ver que o feminismo que era a loita pola igualdade entre homes e mulleres, entre mulleres e homes. E había unha nena que levantou a man e dixo, foi bonito que dixo, é verdade, nós o que somente queremos é respeto, dixo unha nena, nós queremos respeto, non queremos respeto, e digo, pois é isto, queremos respeto, igualdade, realmente, que é o que temos que facer, non? Así que, bueno, foi entretido, a mí gusta moito falar con eles cando é destes asuntos, escoitalos, falar con eles, creo que é unha cousa tamén valiosa poder escoitar como pensan eles e tratar de reflexionar. Somos 20 no meu grupo, entón son bastantes rapaces que non empezan a falar, sempre queren opinar, isto creo que participe. Que tal, do Pico, que tal? O Pico xa ven directamente para xogar, pareceme fenomenal. Na aula de miña filla, cuarto da ESO, claro. Tamén lles comentaba, claro, os meus alumnos están a punto de entrar na secundaria, co cal tamén teñen un pouco de medo ao instituto, a relación coa xente no instituto, como vai ser, entón, bueno, hai que tratar tamén de quitarlle un pouco de ferro a esa preocupación que lles atenaza un pouquiño, sobre todo no último ano. E, bueno, son temas dos que falamos na aula moitas veces. A verdade é que sempre está ben facer ese tipo de actividades. Se hoxe fixemos no colexio, pois, bueno, un pouco un acto que é máis simbólico. Eu a veces creo que nos colexios pecamos un pouco de quedarnos no simbólico, no lazo, no letreiro, que está ben, pero hai que profundizar un pouco máis. Un 80% simpatiza coa ideoloxías de ultradereita e non ven nada raro neles, cara, que terrible, Isto falámoslo outro día tamén no centro a nivel do profesorado.
de como se está filtrando unha ideoloxía reaccionaria, ultradereita, violenta, xenófoba. Nas escolas quizás non o notamos tanto, pero sí que nos empeza a chegar un pouquiño, de cando en vez. Isto é moi complicado de creer. Sí, a verdade parece mentira, pero sí que hai un pouco ese discurso. Estou seguro do que falei en unha aula con respecto a este tema onte. Estou seguro que nas casas, en algunha casa non gustou. Estou seguro deso, de que en algunha casa non gustou, pero non me importa o máis mínimo, que eu teño que facer o que me toca facer. Miña filla teno claro. Se está en cuarto da ESO, claro, 16 anos, arredor de 16 anos, é moi importante, unha idade tamén moi importante, de ter claras a situación da muller, os dereitos que non podemos renunciar a eles. É un tema que fai falta traballalo todo o ano, evidentemente, non só un día sinalado como o de hoxe. E máis xa teñen etiquetas para os que son de cada quen, claro. Que se está filtrando todo iso dentro dos grupos, é verdade, é preocupante, non? Que se está legitimando certos discursos que realmente non poden ter cabida nun centro educativo. A xenofobia, a discriminación, o machismo, todo iso non ten sitio nun centro educativo. Ben, imos empezar co mapa, de acordo? É un mapa de ubicacións que teñen relación coas mulleres. Poden ser algunha casa natal, pode ser algunha rúa, algún lugar que, de alguna maneira, garda relación coas mulleres de Galicia. Moi boas dos do Rei, que tal? Nin nun centro educativo, nin na sociedade. Certo, entonces, sí, desde logo, na sociedade tampouco. Pero parece que nun centro educativo quizás aínda menos, non? Pero, certo, na sociedade en xeral tampouco. E algo que, bueno, xa digo, estamos aí nas escolas tamén percibindo eso. Supoño que nos institutos, habería que falar máis con profesorado de institutos, ten que ser xa un nivel preocupante, non? Así que hai que traballar desde varios frontes, a mellor incluso desde as propias plataformas como Twitch, poder facer traballo deste tipo. Moitos adolescentes están nestas ferramentas, pois tamén se pode facer algo, quizáis. Mesmo na universidade pasa, xa máis preocupante. Na universidade, se pasa na universidade, sabe para botarse a temblar, porque a universidade, xa a orixe da universidade, o que significa, pois sin que non ten ningún sentido. Vale, se queredes empezamos, podemos seguir aí debatendo, sin ningún problema, que é un tema no chat, eu sigo vos aí, interesante o que poñedes, o que estades poñendo, o que estades escribindo. Por suposto, eu sempre pendente aí do que vayades comentando sobre este tema, sobre as ubicacións e realmente sobre o que os apeteza, o que vos apeteza falar. Primeira ubicación que ten que ver con algunha muller sinalada, pode ser mulleres en xeral ou unha muller así en concreto. Fago un pouco a panorámica que facemos sempre. Isto non é unha fotoesfera, non é a vista de Google a nivel de rúa, pero temos aquí este edificio coñecido. Joder, non sei onde queda exactamente, pois mira, claro, co que se ten falado del, non? Tense falado tanto que a mellor non, é de Galicia solamente, ubicacións de mulleres galegas en Galicia, que teñan que ver con algo coas mulleres, pode ser, xa digo, unha muller en concreto, unha casa onde vive unha muller, onde naceu, algunha relación. Estiven tratando de buscar fíos que permitiran ubicar en lugares que teñan algunha relación. Sempre vai haber unha relación con algunha muller ou cun grupo de mulleres galegas. Tiña un pouco de rabia porque tiña algunhas ideas de onde poñer a ubicación e depois non atopo a ubicación, porque non hai foto nese lugar. Neste caso, sí. A ver se estamos aquí de volta. Sí, a Bondi Cherry.
Caeu todo o sistema, reventou aquí todo. Windows, o directo, tiven que reiniciar. Así que estou aquí outra vez arrancando todo isto. Non sei que pasou aquí realmente. Estou aquí tratando de... Tratando de volver. Hai que apagar a luz, porque como está o prezo que está... O prezo que está, pois... Tens que pagala, pero como pagas a luz non pagas outra cousa. Tamén. Aquí quedou bloqueado, saltou aquí a pantalla, que si Windows, que si ten que reiniciar, non sei que pasou, a verdade, non sei que sucedeu. Non sei. Depois tiven aquí unha mensaxe do ChatGuessr, como se o ChatGuessr pasou algo tamén con el. Moi ben, andades por aí. Hola de novo, hola, que tal, que tal? Me vou facía gardas nese sitio. Claro, aparecía aí o lugar e quedou a partida cortada. Dicíades por aí que creo que era Lindonfer, sí, que xa... Decía, do pico, decía, para unha que é certo... Sí, sobre todo os que andades por esa zona, quizás o tedes máis localizado, verdade? Bueno, non o digo, porque a mellor xogamos outra partida nova e aparece outra vez. A ver se sai outra vez. Son 19, hai moitas posibilidades de que saia outra vez de novo, así que imos darlle, a ver se esta vez temos sorte. Esperade que teño aquí que configurar un poquinho isto. O problema é que se me descuadrou todo e agora teño que traer así un pouco de presa. Agora sí que se vai poder ver. Esperemos que funcione todo ben. Vou ao mapa. A verdade é que é a primeira vez que me pasa nun directo que se me quede así colgado. Aquí temos. Aquí temos. Damoslle a ver si non nos falla. A ver si non nos falla aquí. Nesta... Tamén unha fotosfera, facemos unha nova partida. Eu vou xogar un anaco só, sei que teño que ir votar para o Consello Escolar do Instituto do Colexio. Sónache, non? Certo. Estamos todos aí nesta historia. No noso centro non houve candidaturas das familias. A verdade é que é a primeira vez que sucede. Son 90 familias e non houve ningunha que se decidira a dar o paso para presentarse. Está no Consello Escolar, que sempre é importante estar no Consello Escolar. Eu creo que é un órgano de goberno que quizáis non lle sacamos o proveito que lle teñamos que sacar. E as familias, falo como profe, as familias tamén é un lugar no que teñen dereito a coñecer sobre o centro, a opinar e a influir na vida do centro. Así que creo que tamén é algo que podían aproveitar. Os profes temos que acostumarnos a saber tamén compartir esas decisións. Ben, difíxen unha panorámica, se queredes que vos ensine algo en concreto, ensino vos. Estaba tratando de recordar claro, a parte principal desta ubicación é esa escultura que vedes aí, ese monumento, que ten que ver cunha muller, e seguro que ides a topar o lugar. Outra panorámica fago, sí. Outra panorámica. Se queres que faga zoom en algunha parte, facemos aquí a panorámica deste sitio. Temos aí pistas bastante boas do sitio no que estamos. Temos aquí outra pista, restaurante. Nestas fotos, como sabedes, a veces a ubicación da foto en Google non coincide exactamente co lugar onde isto foi tomada, co cal pode haber aí... Esta saco seguro, é unha pista, é o meu gimnasio. Pois entón, tens que marcalo seguro. Claro, no, xa te digo, pode ser, sabes perfectamente onde é, pero o mellor a foto non coincide exactamente no lugar non que di que está. Pode ser. Bueno, quedan 20 segundos. Lindonfer tamén marcou aí. E agora miramos onde e miramos tamén que relación ten coas mulleres. Un Samama tamén marcou aí, lanzar o seu triple.
Do pico quería facelo perfecto. Nas fotos estas é difícil, verdade que é difícil nas fotos. Apareceme aí porque non marquei nada. Estamos na Coruña, por suposto, e estamos aquí no Parrote. No Parrote, claro, a ubicación que aparece aquí, tal como está marcada, non está tan aí pegada. Así, por eso digo que estades máis acertados vos que o lugar que marca aquí. Isto é un monumento a Isabel Zendal. Creo que é un monumento de Isabel Zendal, por iso aparece unha muller e uns nenos. Ten que ver coa enfermeira Isabel Zendal e coa campaña de vacinación, a campaña creo que era o barco que chamábase Balmes, non? Foron por América levando as vacinas, non? Exactamente, grande Ayuso, a de Ayuso, exacto. Pois Isabel Zendal, que foi, non sei se era da Coruña ela, pero sí que foi enfermeira da Coruña. De feito, hai outra parte da Coruña na que hai un monumento a ela, cerca do hospital onde ela traballou, pero é bastante recente ese monumento e non atopei aí imaxe, pero desta sí. Así que moi ben, estábamos aquí na Coruña, no Parrote, víase o Castelo de San Antón, bueno, víamos un poquinho todo o que é o porto da Coruña e o Gimnasio, que supoño que se refire aquí a Solana, non? A Solana da Coruña. Que marcastes por aquí? O Samama foi a Ferrol. Pareceulle máis ben Porto de Ferrol. E os demais estades todos máis ou menos nesa zona. Bueno, moi ben. É de Ordes, ou era máis ben. Era de Ordes, sí. Non sabía. Eso sei que non o mirei, non o busquei. Era de Ordes. Moi ben. Se sodes da Coruña, vos recomendo que vayades a Solana, que está detrás, que é bo sitio para facer deporte. Sí, a veces cando paso por ali, a verdade é que sempre xente xogando aí o tenis ou facendo deporte. Por esa parte. Ben, imos coa segunda ubicación. Na segunda ubicación busquei tamén algo que a mellor tamén garda relación, non? Últimamente, pareceme que é interesante quizás facer un mapa de arte. Eu son do Club do Mar de Indónfer. De arte urbano, porque está vendo en Galicia moitas iniciativas relacionadas con isto de aproveitar algúns edificios que están, digamos, dispoñibles para poder facer isto, non? Co permiso dos veciños. E este é un artista que está facendo un pouco como unha especie de galería das mulleres galegas, non? Dos oficios das mulleres galegas. E entón vamos facer unha panorámica, a mellor a ubicación, o entorno, pois axuda vos a poder saber onde pode ser. Temos aquí algún letreiro de comercios, temos aí que parece unha ponte, aquí hai letreiro de lugar, pero tampouco se aprecia moi ben. Aquí sí que se aprecia mellor. Xa temos pista moito mellor. Pasa que aquí tamén tacharon algo disto. Concello de está tachado, pero temos tamén letreiro aí detrás. Dos Reis se marcou a 10 metros do sitio, atopou o lugar, e a mellor esta orientación pois pode axudar. Se queres que vos ensine algo máis, pon Concello de está tachado que ven despois, non se ve, está arriscado o que ven xusto despois, pero sí que se pode ver. Poñevos aí algunha cousa máis, non? Concello de... Parece que puseron pintura por enriba, pintaron algúns amigos deste concello, tacharon aí o nome. Temos aí, xa vos digo, poñovos así para que vesades un pouco a orientación. Quería buscarlo por aquí. 40 segundos quedan. Sí, estaba buscando aquí un pouco de información sobre esto, sobre este lugar. Chamanlle a Muller Bivalvo. No mural miras a Ponte de Rande. Ten razón. Sí, é certo. Carmen, a Muller Bivalvo. De feito, o título da obra aparece aí debaixo, non? O autor, e pon Carmen, a Muller Bivalvo.
que é un pouco unha versión do nacemento de Venus, non? Unha versión así curiosa do nacemento de Venus. Ben, marcaba Arcade e estábamos aquí nesta punta de Arcade, cerca de Ponte Sampaio, da ponte medieval, Ponte Sampaio, nesta curva, non? E aquí temos a Dos do Rei, que do aí a 10 metros, vamos xusto ao lado, Repolete, Pusquis tamén moi cerquiña, que máis temos por aquí? Usamama foi cara ao outro lado da ría de Vigo, e Dindonfer, que marcou máis ben na zona de Redondela. Depois temos, sí, son os que estades sonando. Era en Arcade, non? Arcade, por aquí Arcade, neste lugar, en Arcade, aquí tiñamos estes negocios, e a casa ten que ser este lado de aquí, neste, onde pon este de Muebles Heufer. Xa vos digo, hai varios como este. E pareceme que aquí hai un campo para poder facer un mapa. Se Pusquis tamén se anima a mellor a facer un mapa, é un pouco difícil porque hai que coñecer os lugares onde hai este tipo de obras artísticas, pero estaría ben, porque son bastante chamativas. Temos algunha máis por aquí. Vale, terceira ubicación. Tamén a outra estatua dunha muller tamén moi importante, muller galega, moi importante, do século XIX. Aproximo un poquinho para que vesades o nome desta muller. Vedelo aí, Concepción Arenal. A estatua de Concepción Arenal, pero a ver en que sitio é. Temos tamén aquí máis pistas, apenas se ven, por aí. Panorámica. Aí temos ese edificio que está desa maneira, para que non está difuminado. Imos por aquí. Unha rúa longa. Palacio de Justicia. E por aquí temos algunhas cousas máis. Bueno, hai unha praza relativamente grande nesta cidade. Temos aí igrexa detrás. Arcade falla, decía antes por aí o Repolete. Non atopaba Arcade no mapa. Estou de volta, chamaron o timbre. Busto estatua, sí. Claro, é unha estatua, un pedestal é prácticamente tan grande, tan alto como é a propia figura dela, non? Esta estatua ten unha historia tamén bastante longa. Realmente non estaba, a ubicación original non era esta, era outro sitio desta cidade, e houve un traslado desta estatua. Unha estatua que se levantou, erixiuse, máis ou menos ata 1898-99. E houve polémica porque sobre que cidade tiña que ser a que se encargase de facer isto. E houve aí, xa, digo, eu teño topado un pouco de noticias da época, de finais do século XIX, no que houve bastante pique entre algunhas cidades con respecto a esta estatua. Bueno, pero quitando iso, foi unha muller moi importante, que o ano pasado celebrouse o centenario do seu nacemento, creo, se non me confundo. O segundo centenario do seu nacemento, quero decir, non o primeiro, o segundo. E, bueno, houve publicacións das súas obras, do seu traballo. Foi unha muller moi valiosa. Repolete marcou, quedou lonxe. Usamama e Repolete marcaron no mesmo sitio. Dos do Rei sabe o sitio no que estamos. Pusquis tamén quedou lonxe. E imagino por qué. E ten toda a lógica que se marcades onde penso que marcastes, non? Claro, tiña dificultade porque é en Ourense, realmente, pasa que non era de Ourense, non? Era de Ferrol, entón, que marcara de Ferrol, creo que era de Ferrol, na cidade de Ferrol. Ten todo sentido. Sin embargo, foi Ourense, unha praza importante dentro de Ourense, de tráfico e de entrada de Ourense por esa parte, a Rúa do Progreso, esta entrada a Ponte do Milenio, remata aquí está o Colexio dos Salesianos, bueno, hai varias vías que van dar aquí, a Avenida da Habana, que tamén é importante para Ourense, toda a Rúa do Progreso, que é moi longa, como vedes, así que é unha praza importante de Ourense.
non estaba aquí, eso é o curioso. Esta ubicación, digamos que esta estatua foi cambiada, non sei moi ben en que ano, pero realmente a estatua na súa orixe estaba aquí, na praza do Bispo Cesario. E cando se fixo isto, pois en Ferrol houve polémica porque dicían que era de Ferrol e que non tiña sentido que Ourense se encargara. Pero bueno, pero foi en Ourense onde houve iniciativa para facerlo. Intento estas duas últimas ocasións e marchos. Moi ben, non lle deu tempo a Dindonfer. Vale. Imos coa seguinte, que é a cuarta xa. Cuarta ubicación. Temos aquí unha escultura que ten unhas formas un pouco raras, pero que tamén ten que ver coa muller, coas mulleres. E facemos panorámica, xiramos por aquí para ver onde estamos. Creo que ese monumento chamase así, Monumento á Muller. Sigo xirando. Por aquí temos unha pista. Pusque xa marcou. Esa é a mellor pista de todas. Se Pusque xa marcou, e dos do Rei tamén. Creo que quizáis así podemos marcar. Que difícil é isto. É difícil esta. Que dicía dos do Rei antes? Fora unha vez alá con dúas eslovenas de Maribor e fliparan comer un bar random con ese nome nesa praza de Ourense. Ah, sí. E eran de Maribor, verdade? Sí. Tamén teño pensado moitas veces que é un nome de Eslovenia e hai unha cafetería aí xusto na esquina. Pues non sabía iso. Curioso, non? Casa en Ourense, tan lonxe de Eslovenia, unha cafetería con ese nome. Outro día, Botellón, estivemos uns colegas subidos a esa árbore da esquerda do monumento. Así. En fin. Moi ben. Pois sí, Monumento á Muller neste sitio desta cidade. Xa non temos, claro, andar subindo, claro, a árbore de aquí, pois, claro, é que... Bueno, é a cidade tamén da árbore, non? Esta cidade tamén, as árbores tamén son... As árbores, os setos, os arbustos, son cousas típicas. Negativo tamén subí aí. Aí, se fose Gondicherri encanta subir a estes sitios. Gondicherri hai que dicir que non siga subindo. Porque Gondicherri chega aquí e ainda quere seguir subindo. As luces, certo, aquí... Non sei se hai luces tamén aquí. Os dinosetos. Hai que facer un mapa de setos e poñer o dinoseto. A mellor pista foi ver a Puskis tan rápido, certo? A que sí? Esa pista máis rápido e eficaz, 1 metro. Eu cando hai luces esa parte da cidade evito. A verdade é que eu nunca fun a Vigo cando é o das luces. Teño ido noutros momentos, pero no das luces nunca. Seis segundos, 5. Creo que xa marcastes todos. Vale, bueno, estábamos en Vigo, creo que ao lado do Náutico, non? Desta zona de Vigo. Por aquí. Aquí está o edificio da Xunta, que podías apreciar aí, detrás das árbores, vías ese edificio que ten esa forma un pouco curiosa, non? Esa entrada que fai así como cóncavo. E aí está ese monumento. Claro, o Puskis marcou aí ao lado. O monumento a Aldualle tamén aí cerquiña. Aquí tamén está cerca o monumento a Xulio Verne. E, bueno, marcastes por aí, de Repolete, dos do Rei, tamén na mesma zona, Usamama un poquinho máis alá, pero tamén en Vigo, do Pico tamén en Vigo, pero un poquinho máis cara ao sur. Que temos máis? Dindonfer marcou a Pobra do Caramiñal. Moi ben, que decides por aí? A ver. Non me fixei, Puskis de Vigo. Sí, é de Vigo. Conste que pensei en tardar en responder, claro. Para non dar máis pista, non? Moi ben. Imos coa última. E na última temos tamén outro moi bonito destes non sei como cal é o nome técnico disto, non? Destas obras, destas pinturas, este arte urbano que cada vez hai con máis frecuencia nas nosas vilas e cidades. Centola na Cachola, chamase
Porque creo que pon Centola na cachola, non? Pero Centola non lle vexo. Agora sí, onde estamos, onde é esta obra? Cada vez hai máis, sobre todo de mulleres. Hai moitas que son representando a mulleres. Curioso. Aquí temos algo. Pode axudar. Sí, murais, non? Exactamente, murais. Pintura mural, exactamente. Como era de as que facían en México, que facía aquel Diego Rivera. Teño que ir a Vigo que non o coñezo. Pois aí tes a Pusquis, que é un guía fantástico para coñecer Vigo. Letreiro por aí. Aquí pon Río Sil. Asador, Río Sil. Menú del día. Que máis temos por aquí? Río Sil. Si o Río Sil, teño a idea de Río Sil un poquinho máis ancho. Gestión documental, cartuchos para impresoras, asesoría Naya Suárez. Por aquí, que máis temos? Algúns letreiros que non se ven completos. Por aquí temos máis. Aquí temos outro. Aquí está a Boa Pista, estaba aquí. Creo que se ve ben. Sempre por algunha esquina aparece algunha pista que nos pode indicar onde estamos. Esa é Boa Pista, verdade? Esa Boa Pista, non tiña consciencia de que aparecía unha pista tan boa. Un chino, pizza móvil, café Leliadoura, e aí temos o mural. Se queres que vos ensine algo, sabe, como sempre, decideme, e marcamos aí o que buscamos o que queirades. Murais, exactamente. Vou anotar aquí a palabra para non quedarme sen ela. Dos do Rei marcou 10 metros, moi ben. Nesta vila galega, que agora xa podemos enseñar outra vez o restaurante. O restaurante... o nome do restaurante é este de aquí. Aquí hai unha frecha que indica 150 metros Río Sil Asador. 150 metros cara a ese lado, non? Tamén temos aquí banco. Tedes 10 segundos, 8, estáse acabando o tempo. Claro, aquí xa era cuestión de aproximar, de atopar a rúa, atopar o lugar máis preciso. E estábamos aquí, Rúa Fomento, e ven claro, pasa o río Anllóns, cando ponía Río Sil, pero claro, é o río Anllóns. Río Sil, será alguén da zona que lle puso o Río Sil. Dos do Rei quedou aí cerquiña, tamén do Pico e Pusquis, tamén moi cerca, e que máis temos? Repolete, tamén está aquí en Carballo, buscou aquí outro cruce. Dindonfer, tamén Carballo, pero un pouco máis cara fora. E, bueno, foron as vosas gueses, os vosos intentos. Anllóns, que ten boa rima. É unha canción moi famosa de Indo para a feira de Anllóns, todo é mal camiño, non? Está a neta do demo metida nun buratiño. Acórdome de meu pai cantar esa canción cando íamos por aí por esta zona. Cantaba a canción mentre conducía. Tiñamos fío musical. Resultado final, gañou o Dos do Rei, con bastante vantaxe. A verdade que fixo unha excelente puntuación porque o máximo son 25.000 e Dos do Rei fixo 24.892 puntos. Pusquis segundo 20.000, Repolete terceiro con 19.000, case 20.000 tamén. Do Pico con 3 intentos 14.000, Dindonfer con 4 intentos 13.000, Usamama tamén con 4 intentos 10.000. Así que entre os de 5 intentos quedou aí Dos do Rei de primeiro. Matou vos Ourense, claro, porque marcastes en Ferrol e iso era moita distancia. En cambio, Dos do Rei coñecía mellor Ourense. Moi ben. Pois nada, esta vez foi Dos do Rei quen gañou a partida deste mapa de mulleres galegas, que ten máis ubicacións, tampouco ten moitas máis, e mellor, se coñecedes a unha ubicación que teña que ver, pois eu agradezo vos que me pasedes por Discord ou por Twitter algunha ubicación que teña que ver. Estou pensando en museos que sexan museos con obra que sexa propia de mulleres. Sí, metín o de Rosalía, lóxicamente, pero quizáis algunha cousa máis. 19 son poucas. Rosalía, sí, Rosalía. Afortunadamente, de aí temos fotos da casa de Rosalía, na Matanza, aí en Padrón, pero faltan máis. Aquí hai moito...
sei, é unha sensación un pouco de que ou teño que saber algo máis ou non hai moitas posibilidades de atopar sitios, pero sí que hai que ampliar o mapa para poderlo xogar outra vez e que non se repitan. Casa Museo de María Pita. Hai ubicación da Praza de María Pita, pero Casa Museo de María Pita non. En Coruña hai un roteiro, busquei información por dúas fontes principais, que foi un roteiro que hai en Vigo e un roteiro que hai en Coruña. Teño roteiros das mulleres, non? E en algúns casos, pois atopei, por exemplo, na Coruña, na Rúa Real, hai, claro, hai unha ubicación que é a casa de Juana de Vega, creo. O que sucede é que a placa non se pode, na foto de Lloguéser a veces non coincide, como o Lloguéser tamén vai un pouco como por tramos, a mellor non se ve a placa, dá un pouco de rabia. E en Vigo pasoume tamén con algunha. Pero bueno, esos roteiros son da axuda para atopar esas ubicacións. Está a Plaza de 8 de Marzo en Santiago, sí, en Santiago tamén está, tamén hai Plaza de 8 de Marzo en Vigo, polo que mirei. En Santiago tamén o que teñen é a Casa das Mulleres, que se abriu cando estaba gobernando Compostela Berta, non? Cando estaba de alcalde Martiño Noriega, creo que fixeron unha casa das mulleres que se chama Casa Sona Torres. E tamén, esa sí que a busquei, tamén hai Casa da Muller en Vigo e algunhas ubicacións dese tipo, pero vou anotar isto que me di din Donfer de Casa Museo de María Pita, porque está ben, Casa Museo de María Pita, por suposto, María Pita. Puxo en ubicación da praza, pero en un hora non eso é Fochancas, sí, pero exactamente as Fochancas, eso foi o tremendo. Eso e as Fochancas. Xa non hai sección de Fochancas no Correo Galego, non? Supoño que xa non publican a lista de Fochancas, non? No Correo Galego solo Fochancas. Desde aquela creo que xa non hai máis. Concepción Arenal hai busto en Compostela tamén. Vale, anoto Concepción Arenal, Compostela. Gustábame tamén atopar placas nas casas onde naceron ou onde viviron, tamén estarían ben. Compostela, poño por aquí. Cidade Bella, o carón da Colexiata de Santa María. Aí onde está de María Pita, ao lado da Colexiata. Esa zona de Coruña é moi bonita, A miña nai, a zona que máis lle gusta da Coruña é esa parte de aí. A Praza de Azcárraga, creo que tamén por aí esa zona. Pois xa che digo que os marteadores do meu coche sí que as hai. Siga habendo, non? En Rianxo sóname de algunha muller, aparte de Castelao. Quixen buscar en Pontevedra, sabedes que cambiaron o nome a Avenida de Juan Carlos I, cambiaron o nome polo nome de Virxinia, como de Virxinia Pereira, que era a muller de Castelao. Pero non aparece aínda aparece o nome do gran emérito, o cal, cando actualicen o Lloguéser podemos poñela tamén. O aeroporto de Santiago, tes razón, o aeroporto. Mira, estás tamén dando ideas. O aeroporto de Santiago, pois tamén ten que ver. Colexiata, aeroporto de Santiago, Rianxo, de buscar se en Rianxo hai alguna cousa máis. O monumento a Rosalía na Alameda, tamén é certo. Iso non o puxen. Si que o mirei, ao final creo que non o puxen. Non atopei así unha imaxe que se vesa claramente, porque aí teñen que ser fotosferas, porque ali non chega a Google. Pero si, na Alameda, o famoso, quizás o máis famoso monumento de a Rosalía, Alameda. Casi se podía facer un mapa somente de Rosalía, non? O Multiusos do Sar, tamén é certo. Que tema leva nome de muller. Pois sí, creo que como me estades dando podemos, polo menos, das 19 que teño, o campo, bueno, é Multiusos, claro, entendinse, sí, o Verónica Boquete, sí. Vero Boquete, creo que é o nome que ten, non? San Lázaro. Multiusos non ten nome, non? Hola, que tal, Gamer? Home, que tal? Temos aquí o noso amigo brasileiro, que venos facer unha visita. Había tempo que non aparecía por aquí o noso amigo Gamer ou Gamer, idoso, que coñece Galicia, Diso que estivera en Riazor, creo que cando fixemos o mapa de estadios, apareceu o estadio de Riazor, lembro que el dixera que estivera ali. Bueno, se queredes, xogamos outro mapa.
precisamente, se queres xogamos o mapa de estadios galegos ou outro calquera, ou se queres xogamos o de Puskis. Que tal? Que tal? Moi ben, nós moi ben. Creo que todos, podo falar por todos, creo que todos andamos ben coas nosas cousas, pero en xeral ben. A cal xogamos? Son as 5:30. Podemos xogar en Miño hai un mural dedicado a unha poetisa galega nova, Lúa Mosquetera, pero non sei se aparece. Pois anoto, en Miño. Miño. Sí, destes murais hai bastantes, creo que aí sí que poden atoparse máis. No non aparece. Riazor Balaídos Pasarón, Labrasa Torrijos tamén. Cal queredes que xoguemos? Labrasa Torrijos, xogamos, teño que actualizalo, porque xa está facendo máis fíos nesta temporada, pero, bueno, xogamos Repolete. Di aí Repolete que xogamos o da Brasa Torrijos. Brasa Torrijos, que son ubicacións que teñen que ver cos fíos. Poño outra vez para que vesades a descripción. Saltei un poquinho a descripción, pois era demasiado rápido. Brasa Torrijos. Lugares relacionados con los hilos. Está puesto en castelán, porque realmente isto compartindo despois tamén algunha canle de yogueses en castelán, por eso pusen así. Relacionados con los hilos del arquitecto e divulgador Pedro Torrijos, que ten en Twitter unha serie de fíos moi interesantes, sí, sobre arquitectura, sobre todo arquitectura, porque é arquitecto, non? Pero tamén a veces lugares naturais, lugares que teñen de todo o mundo, ollo, lugares que teñen unha certa peculiaridade, lugares curiosos de todo o mundo. El vai descubríndonos, así, vai contando neses fíos a orixe destes sitios. Así que é un pouquiño complicado. Pero, bueno, aquí hai xente que fixo, teóricamente, dos 8 que xogaron, incluído eu, pero, bueno, 21.000 de media. Imos probar. A ver que sitios son estes. Nalgúns casos son recoñecibles polo entorno, noutros, a mellor é máis complicado. Xa vos digo, é de todo o mundo. Este sí que é un mapa de calquera ubicación, de calquera lugar do mundo. En este edificio, que ten así esta cousa curiosa, destes soportes, non? Que parece como que parece un pouco frágil, pois ten un fío na Brasa Torrijos. Eu teño que marchar, vou botar os meus representantes do Consello Escolar. Agur. Moi ben, Usamama, que vaya todo moi ben. Vémonos. Que votes ben. Hai que participar na festa da democracia. Fago unha panorámica. Aquí temos moi boas pistas no sitio no que estamos. Temos aí unha pista bastante boa. E incluso aquí temos letreiros de rúas para saber onde está este edificio. Na descripción do mapa poño o enlace aos fíos da Brasa Torrijos, por se tedes curiosidade por algún lugar. A esteasiaria salvou esa estrutura, non? A estrutura esta, non? Aquí pasei un poquinho rápido. Aí temos letreiro de rúa, bandeira tamén tiñamos. Aquí temos número de rúa. E este edificio que é o que é chamativo. Aí estamos, neste lugar. Neste sitio, digo, se entrades a xogar, lembrade que o que fixemos antes é que era un mapa exclusivamente de ubicacións en Galiza, pero este é de todo o mundo, pode aparecer calquera parte do mundo. Puskis marcou, aí, quedou a un punto do 5K. Así que o Puskis de momento vai en cabeza. E esta vez non é Vigo. Repolete aí a un punto. Moi próximos, 2 do sitio.
tedes 30 segundos para poñer a vosa guess. Pues alguén quere enlace, aí está o enlace para xogar. 10 segundos. Dos do rei tamén aí. Está igualado. Estamos en Nova York e os tres aí estades igualadísimos. Así que no primeiro intento, na primeira imaxe, no primeiro lugar, moi igualados. Non me acordo ben cal era o edificio. Lexington Avenue 53. Non me acordo ben cal era o lugar, non? Aquí estamos neste cruzo de Lexington coa 53 en Manhattan, por suposto, no Midtown, cerca do Rockefeller Center e da Catedral de San Patricio. E, bueno, marcastes por esa zona, realmente. Hai moito laje, non me dá tempo. Vaya. Sinto, Lindonfer. A ver se na seguinte podes poñer a túa. Bueno, esta é unha ubicación xa máis complicada. Unha ubicación dun sitio curioso, como vedes, desta estrutura que parece un edificio abandonado, eso sí, pero non sei moi ben que tipo de edificio era. Aquí hai unha pintada, creo, que a mellor axuda. Isto sí é tes. Isto sí, agora sí. Agora sí, non era de antes, pero esta sí. Isto sí que é complicado, difícil. Que sitio pode ser este? Que sitio pode ser este? Que rayos é isto tamén, non? Que lugar é este? Pero como vedes, os fíos de Pedro Torrijos tratan de, bueno, eso, edificios abandonados que en algún momento tiveron alguna curiosidade. Este sitio, eu, de verdade, tampouco me acordo moi ben dos lugares, por suposto, porque xa pasou o tempo que fixen o mapa. Creo que sei que país é, pero non me acordo moi ben. Uralita debe ser Galicia. Sí, por Uralita, a verdade, que cantidad de Uralita. Aquí hai Uralita para repartir, Hai Uralita para varios concellos. Para varios concellos. Non sei se tedes idea do que podría ser isto, Este edificio. Que lugar pode ser isto? Onde estamos? Que país é este? Xa digo, aí pone Alain, non? El rapero. El... Non sei que ponde vai iso. Karateka, parece que pode poñer. Non me soa de nada. De primeiras pensaba que era a sede do Partido Comunista de Bulgaria. Non me fío do español, disculpa. Pode ser, certo. O español, a mellor, é unha trampa. Claro, aquí as distancias son grandes. Bueno, dos do Rei, un poquinho máis cerca, 1725 km, o Lindonfer 6.800, Puskis 8.400. Así que o que máis cerca quedou foi dos do Rei. Lindonfer sí que entrou agora, Repolete 7.500. Así que de momento parece que o seu día de dos do Rei. Dos do Rei xa gañou a de antes, agora tamén quedou máis cerca. Foi moi interesante a charla do outro día a Lobeira Today con dos do Rei, que estiveron aí comentando cousas relacionadas coa lingua galega, coa normalización da lingua. Para mí resultoume moi ameno, moi entretido. Moi ben, estábamos en Cuba, sí, eu tiña lembranza que era Cuba. Cuba, Nueva Gerona. Presidio modelo, é un cárcere, verdade? Agora que sí que o vexo, presidio, cárcel modelo. Abandon Island Panopticon Prison. É curioso, non? A prisión panóptica, é dicir, con esta estrutura. Pensei nunha cárcere, a verdade, para ches nun cárcere, non? Que nunha prisión, pois é unha prisión nesta illa de Cuba, frente a Cuba. A ver onde vos deu un poquinho a sensación. Dos do Rei quedou máis cerca, embarcou en México,
México, a cidade de México. Repolete, pareceu que podía ser en España, polo español, seguramente polo castelán, non? Puskis foi a Berlín, e foron os vosos intentos, e tamén aquí Dindonfer, que non marquei antes, que foi a Buenos Aires. Bueno, ben, moi ben. Parecía cárcere, non? Era un panóptico. O que non sei o que sentido que ten facer un cárcere panóptico, que supoño que mellor no medio vixiar e todo ao redor, non? Un vixiante podían aforrar e controlaban a todos desde o centro. Moi ben, seguinte, terceira, estamos na terceira ubicación. Temos este edificio, vos digo que Pedro Torrijos é arquitecto, entón moitas veces nos seus fíos do que fala é de edificios, case sempre de edificios, non? Por alguna cousa curiosa. Temos aquí nome, aprecias aí algo, o nome do edificio, do sitio, o que hai aquí dentro. Imos xirar, aquí temos por aquí. Hai aquí algún tipo de protesta. E por aquí temos os grafitis. Moitos grafitis por aquí. Continuamos mirando. Cara deste lado. Parece que hai unha praza aí, un estacionamento. Temos por aí idioma tamén. Temos aquí al campo de concentración, será. Isto non sei se Twitch o vai censurar, pero está aí. Tamén hai unha pista por aquí detrás. Bueno, hai bastantes pistas, non? Do lugar no que podemos estar. Se queres que vos ensine algo, rato ladrón al campo de concentración. Pues creo que foi o campo, non sei se está concentrado ou non, pero no campo acabou, no campo. O artífice da milagra económica de España. Foi tan milagroso que acabou como acabou. Puskis marcou, quedou a 28 kilómetros. E tedes aí esos 45 segundos. Dos do Rei quedou moi cerquiña, a 291 metros deste sitio. Dos do Rei está, aí moi acertado. Repolete tamén moi cerquiña. E a ver se entra Dindonfer. E marca tamén a súa, se lle dá tempo. Moi ben tamén. Moi ben. Estades aí apretados, sobre todo os tres primeiros. Ben, onde estaba isto? Barcelona. Na propia Barcelona, non? Barcelona, Biblioteca de Cataluña, Escola Massana, biblioteca... O que aparecía no letrero era esta, Escola Massana. Plaza de la Garduña. Biblioteca de Cataluña, Escola... E, bueno, hai varios edificios aquí importantes. Real Academia de Medicina de Cataluña, Plaza de San Josep. Moi ben. Dos do Rei marcou tamén por aquí outra praza, tamén de Barcelona. Dindonfer tamén marcou por aquí, cerca do Palau Güell. Temos a Repolete tamén na zona. E Puskis foi un pouco cara máis a Mataró, pareceulle que era máis de Centre Cívic Pla d'Envoet. Vale, seguimos. Cuarta ubicación. Esta é unha foto, claro, é unha foto interior, a veces tamén do interior de algún museo, edificio. A mellor temos aquí, vou aproximar un pouco a todo. A veces polos cadros podemos adiviñar onde pode ser. Pode ser. Aquí temos idioma.
Hai por aí idioma, creo que algo podemos apreciar. Aquí hai letreiro, obríganos, viñemos a xogar. Exacto, viñemos a xogar. Hai letreiro, obríganos aquí a facer ese esforzo de darlle a volta. Temos aí a entrada, parece. Aquí temos tamén máis pistas, así que sí que hai pista para poder polo menos delimitar o lugar deste museo. Bonita estas fotografías, a verdade que son chulas. E o edificio ten que tamén ter certo valor arquitectónico para que apareza nos fíos deste arquitecto, como vos comentaba un poquinho antes. Deixo aquí marcado na porta. Parece que está un museo nunha zona verde, nunha zona natural, bonita. Puskis, ben, 5K, Puskis. Atopou o sitio. Atopou o lugar. Moi ben. Do Rei tamén quedou un poquinho máis afastado, a 1,5 km. Claro, nun mapa como este, no que as ubicacións son de todo o mundo, se quedas a 1,4 km, só resta 4 puntos. Se fose nun de Galicia, restaría moitos máis. Repolete marcou aí máis lonxe. E Dindonfert a 11,6 km. Non sei se hai alguén máis por aí. Quedan 20 segundos. E quédanos a última ubicación desta partida. A ver quen gaña. Estamos xogando aquí un mapa mundial. Estábamos na Bahía, Salvador de Bahía, e era o museo que aparece aquí, Museo de Arte Moderna. Sí que aparece aquí no Google a etiqueta do sitio, Museo de Arte Moderna, aí marcou o Puskis, Museo de Arte Moderna da Bahía, nun edificio do século XVI, un edificio restaurado, reformado, para albergar aí dentro o Museo de Arte Moderna da Bahía, que é Salvador, de Bahía, antiga capital do Brasil. Dos do Rei quedou aí tamén cerquiña, Dindonfert tamén foi a Bahía, e Repolete marcou, bueno, non lle deu tempo a Repolete, non? Marcou o sitio que tiña posto antes, marcouse aí. Samba da Bahía. Exacto, Samba da Bahía. Creo que Bebeto é dai da Bahía ou non? Creo que Bebeto é nacido en, se non me equivoco, é de aí, non? Vin a buscar rápido e fun a Porto. Ya cheste por el. Fuches a Porto, claro. Catro son eu, tú fuches a Porto. Agora que en Porto tamén hai un museo que ten aspecto parecido, o Museo Serralves, creo, a Fundación Serralves. Por aquí, este Parque de Serralves, tamén hai un museo neste sitio, Casa de Serralves, que, bueno, é un museo de arte moderna tamén. Naceu en Bahía, non? Soábame isto de que era de Bahía. Imos a última, a definitiva, a decisiva, esta ubicación, estes edificios, estas casas. Ensinamos as casas para empezar, despois parome en máis detalles, como por exemplo matrículas de coche ou nos propios coches. Temos por aquí nas rúas, a ver se atopamos por aquí deste lado algunha pista máis. De momento non hai letreiros. Aquí hai algún, pero tampouco se aprecia moito. Hai unha ponte aí detrás. Vense moita amplitude, pero non temos así pistas moi concretas deste sitio.
Moi parecido, ao principio pensaste en ese. O de antes, o de Porto, sí. Non sei que ensinarvos, a verdade. Non sei, queredes que vos ensine algo? Cara ao edificio, cara á ponte. Chama un pouco a atención o empedrado non? Que ten aquí. Como ladrillo, non? Porque parece que toda a rúa é toda así, de ladrillo. Hai un paseo marítimo, así non é. Repolete xa aprobou, intentou, quedou un poquinho lonxe. Temos ali... Non pensei que era a bandeira, non, son as follas desta árbore. Non sei. A verdade é que esta non me acordo onde era. Xa sei unha vez. Puskis a 4.000 kilómetros. De momento vai primeiro. Sí, 35 puntos. Puskis tamén 379. Dos do Rei tamén 35 puntos. Dindonfer que máis cerca quedou. Quedou aí a 2.800. Xa sabes, crees que xa sabes onde é? Onde pode ser. Claro, a veces por a distancia na que quedamos. Había que mirar, ou volver a mirar cal é a relevancia un pouco destes edificios. A verdade que son tamén chamativos, non? A forma que teñen é curiosa, non? Curiosos edificios estes bloques que son bastante altos. Parece a illa de Toralla. Creo que esa é onde empeza por Van e acaba por Cover. Pois sí, exactamente. Vancouver. En Vancouver. Era por aquí. Claro, esta curva aquí. Vancouver Home Improvements, esta zona, na marina de Vancouver. Estaba afastado, era un sitio complicado. De feito, cando toca Canadá, claro, Vancouver, se é Vancouver, queda aí na esquina de todo. Dindonfer marcou Chicago, claro, que Chicago tamén ten o lago aí dentro. Puskis foise a Boston. Tiña pinta de Boston tamén, é certo. Pois os ladrillos, tal, certo. Pero tamén tiña pinta europea, certo. De Holanda. Así que ten, bueno, todas as vosas apreciacións, eu tamén seguramente marcaría sitios parecidos, Bélxica, Holanda, polo ladrillo, ou Boston, Chicago. Ten moito sentido. Eu polos coches que eran pequenos. Sí, a verdade que os coches eran pequenos en América son ser así máis grandes, tamén teñen moita luz. Imos ver o resultado final. Dos do Rei, neste caso con menos vantaxe, pero tamén de primeiro con 16.684 puntos, un mapa que era un mapa complicado. Puskis 15.000, e despois Dindonfer con 4 gueses 10.000, Repolete tamén 10.000. Moi ben, ben xogado. E o pavimento recordaba-me a Países Baixos, e Rotterdam ten edificios modernos e grandes. Sí, Rotterdam, de feito, cando en Holanda, cando nos Países Baixos hai unha cidade así con ese tipo de edificios modernos, a todos nos acordamos un pouco de Rotterdam. Creo que Rotterdam debe ser tamén por a cuestión da Segunda Guerra Mundial, debe quedar bastante maltreito. Teño estado unha vez en Rotterdam. De feito, unha vez collín un barco aí en cerca de Rotterdam, no porto de Rotterdam, que é o Hoek van Holland, non? Rotterdam, aquí. Nesta punta, aquí está os ferries que van a Harwich. Unha noite de verán, hai moitos anos, cruzando por aquí para chegar a Harwich. Harwich, é por aquí, non topo Harwich. Non me acordo ben onde queda. E depois chegar a Londres. Estou vendo fío, é un edificio que lle faltan plantas. Pero feito así a propósito, supoño, non? Un edificio que lle faltan plantas. Está ben, é curioso, a verdade que eses fíos son interesantes. De feito, creo que sacou un libro, sacou un libro aí no verán, debeu ser, non? Que se chama Territorios Improbables, creo, no que vai comentando algúns destes lugares. Moi ben, dos do Rei, un saúdo. Que vaya todo moi ben, dos do Rei. Vémonos por aquí cando queiras.
É un edificio que faltan plantas pola diferencia de dentro a fora. Como que ten saíntes entrantes. Sí, ahora non me acordo moito, pero cando eu fun collendo os fíos de cada temporada, buscando. En algúns lugares que el marcaba nos seus fíos non foi posible atopar, pero en case todos sí. En case todos foi posible. Moi ben, pois se queres xogamos a última partida. Podemos xogarnos a última. Decide aquí que mapa queredes xogar. Xogamos a última e rematamos aí. Se queres xogar tamén podemos mirar o mapa de Puskis, que tamén ten mapas e últimamente está facendo máis mapas. Repolete xa elixiu, ten razón, Repolete. Así que toca elixir a outro. Dos do Rei marchou, Puskis, Dindonfer, non sei se sigue por aí, se quere elixir el. Se non elixo eu un, xogamos o último. Pero ten razón Repolete, el xa elixiu. Pois se queres elixir Dindonfer, eliximos. Se queres elixir un, ou un destes ou outro calquera, de algún tema. Se queres ensino os que eu teño. Temos de campos de fútbol, que a mellor tamén... Xogamos de campos de fútbol, que hai tempo que non xogamos. Campos de fútbol galegos. Se vos parece. Son 100. Moi ben. Así dá gusto, se pasades ben. Xogamos esta, é a última partida que xogamos hoxe. Campos de fútbol galegos de calquera categoría poden ser. De calquera categoría. E temos este. Hai escudos. Hai 2 escudos, é curioso. 2 escudos. Temos cores. Teño un de Paul Simon, sí, certo. Teño un de Paul Simon. Xogamos un día, celebrando un pouco os 80 anos de Paul Simon, de ubicacións relacionadas coa vida de Paul Simon. É certo. Coa vida, coas cancións, con concertos, un pouco de todo. Equipo Lab, non? Lab. A ver que podemos ver por aquí. Aí a grada, o que pasa é que non se ve o letreiro. Letreiros por aquí. Vou facer unha panorámica, pero imagino que por este lado non hai nada. O que eu pensaba. Así que todas as pistas que podemos ter son aquí, ese Lab. Debe ser, claro, o escudo mellor da localidade e o escudo do equipo, supoño. Imagínome. Repolete máis de pabellóns. O sea, sobre todo algún en concreto, verdade? Algún que este por Santiago, creo. Algún en Compostela, creo. Tamén hai mapas de pabellóns, hai mapas de... Bueno, de todo, hai mapas de... Prácticamente de calquera tema hai mapa. Estánse facendo continuamente mapas novos. Repolete marcou a 15,7 km deste sitio, que non está mal, porque tampouco temos moita pista. 15,7 km, pois é próximo. Moi ben. Hai un mapa, por exemplo, das canchas da NBA, vistas desde fora. Teño xogado algunha vez a ese, non é fácil. Non é fácil porque os nomes das canchas de baloncesto da NBA cambian de nome. Nos últimos anos cambiaron de nome moitas veces. Aparte de que construyen novas canchas, despois as que hai con novo patrocinio modifican o seu nome, por fora son completamente distintos. Nin idea. Puskis 95 km, Dindonfer 180. Si, a verdade é que quedastes lonxe. Na xuventude era de balonmán. A pista destas son os tellados de lousa. Certo, esa pista bastante boa, non? As casas estas, con este tipo de tellado, sí que nos axuda en Galicia a definir, por lo menos, onde non é, non? Por que zona non é. Así que na xuventude eras de balonmán. Moita afición do balonmán. Na provincia de Pontevedra, quizás ahora notase menos, pero nun tempo moitísima. Estábamos a Ponte Nova.
Claro, un equipo modesto. O equipo da Pontenova. Pero creo que é Concello, Pontenova, imagínome que é Concello. Repolete quedou cerca porque marcou Mondoñedo, pareceulle, claro, zona de Lugo. Pusque foi a Chantada, Dindonfer foi aquí en Baladares. Entón, o que quedou máis cerca foi Repolete, nesta primeira. Así que vai diante Repolete. Segundo campo. Segundo estadio. Estadio municipal. Aquí sí que é un estadio un poquinho máis grande. Este podo marcalo eu tamén case cos ollos pechados. Está en inglés e todo. Exactamente, sí. Porque aquí, xa sabes, os ingleses, aquí teñen esta cousa de que son ingleses. Chamanlle así, os ingleses. Hai un equipo de rugby que lle chaman os ingleses. Neste sitio. A nosa taberna, tamén que non falte unha taberna sempre ao lado do campo de fútbol. Aquí tamén hai luces, estas luces, un día que parece de verán, pois eran luces de día de festa. Bueno, a lomba, aí tedes o sitio. O lugar no que estamos, este estadio. Aquí están as taquillas. Típicas taquillas a esta altura que hai que baixar a cabeza un poquinho. Un poquinho non, un moitiño. Que eu teño ido algunha vez aquí a comprar entradas nesas taquillas. Están un poquinho baixas. Dindonfer, moi ben, 8 metros, casi o exacto. Puskis, 0 metros, 5K, topo o lugar exacto. Perfecto, moi ben. Cravado aí, na porta do campo este. Sí, agora que 0 metros, estás aquí. 0 metros creo que xa che dan o carné do equipo. Xa eres abonado. Debía ser así, con 0 metros xa mereces o abono. Repolete tamén marcou aí, que 97 metros. E, bueno, como creo que xa marcastes todos, non hai máis xente xogando, marco eu tamén. Marco por aquí cerca, non marco no próximo moito, pero estábamos aquí en Vilagarcía, o campo da Lomba, o estadio da Lomba, onde xoga o Arousa, para aquí o Arosa, que é unha cousa que a min doeme que cando vexo isto de Arosa. Estadio Municipal da Lomba. E aquí, estábamos aquí está o bar, a nosa taberna. Dindonfer quedou no bar, que sempre é moito mellor quedar no bar que no campo. Desde o bar vese tamén o partido. Perfecto, moi ben. Repolete foi do outro lado, pero todos marcastes en Vilagarcía. Eu que vivo por aquí cerquiña, pois coñezo ben o sitio. Eu son moito de bares. A veces mellor no bar que no campo, A veces co espectáculo que hai, vese mellor espectáculo no bar. Moi ben. Terceira ubicación, terceiro campo galego. E aquí temos mellor pista porque temos nome de sitio, nome de equipo e nome de campo. Bueno, nome de un montón de cosas, porque aquí hai anuncios por todas estas partes. Tamén hai que facer un estudo porque as taquillas están tan abaixo, non? Claro, supoño que detrás hai unha cadeira, sentados, pero bueno, moi baixo. Facemos un pouco panorámica para ver un pouco a ubicación, en que sitio está. Está nunha rúa, nun cruce. Café Bar o Taco. Aquí o bar do campo debe ser este. Café Bar. Bueno, Café Bar é almejas con pulpo, ensalada marinera, planchada, fritada, marisco del Cantábrico, en fin. Un bar que como ten que ser, Repolete marcou aí 46 metros, moi ben. Temos aquí o escudo.
Imagino que estas serán tamén as cores do equipo. Martínez Otero. Puskis outra vez un 0 metros, o 5K. Moi ben. E pon aquí de Coruña, Santander, Coruña. Carretera General Santander, Coruña. Parece que pon. Santander, Coruña. Tindón 8 metros. Aquí xa é apurar moito, non? Afinar moito. Marco eu aquí, Foz. E a ver, creo que xa marcastes todos, por eso marcamos, así acabamos. Acabamos antes marcando o sitio. Campo de fútbol Martínez Otero, Bar O Taco. Depois hai outro café bar por detrás, Café Bar San Miguel. Rúa Corporacións Municipais. Aí estábamos no campo do Foz, que non sei en categoría está. A verdade que non sei en categoría está. Quedanos un poquinho lonxe os estamos aquí na zona de Pontevedra, Ourense. Pero bueno, Foz, unha vila importante da Mariña Lucense. Outro campo. Campo de fútbol municipal de Baltar. Campo de Baltar. Temos por aquí pistas, algún nome, algo por aí, panadería, campo municipal de Baltar, casas bastante novas, e aí abaixo temos localidade, como de por máis ou menos. E temos aquí pintada, Aquí, ollo, aquí xa non é rato. Aquí saben a suben de nivel, Aquí a Audiencia Nacional, non sei que se terá aquí departamento, Esto, o sea, cuidadiño, me dará conta disto, Impresionante. Bueno, aquí realmente son 2 campos, Aprecias que hai 2 campos pegados. Hai este campo, de arriba, e outro campo abaixo. Son 2 campos, 2 bons campos que hai aquí. Temos aí o mar. Así que, bueno, seguro que marcades o sitio. É curioso aquí que 2 equipos con moita rivalidade teñen o campo, pois eso, pegado un ao outro. Para o sinal. Que sinal dicías? Aquí, o sinal do Vado. O de campo, vale, o de campo. Sí, está un poquinho gastado, pero algo se pode ver aí. O de campo de Baltar, moi ben. Traballei moitos anos neste edificio de abaixo. Ah, sí? Moi boas, Farón, que tal? Como andamos? Que tal, Farón? Estamos aquí buscando campos de fútbol galegos pola xeografía toda do país. Agora estamos neste campo de fútbol municipal de Baltar. Anda, Puskis. 2 metros. Puskis quería conseguir aí o 0-0-0. Por pouquiño, Por pouquiño. Campo municipal de Baltar. O de abaixo é de erva natural e o de arriba é de erva artificial. Estamos en Portonovo, realmente, Sansenso, Portonovo. Está un pouco no medio entre os dous. Temos os 2 campos. No de abaixo xoga o Portonovo e no de arriba xoga o Sansenso. E así os campos. E o que se vía abaixo pois era Portonovo, realmente. O que Sansenso queda deste lado. Bueno, o concello todo é o concello de Sansenso, como sabedes, pero que ten estas 2 partes, Portonovo e Sansenso. Teño ido ver o Ourense xogar aquí no campo do Baltar. No campo de Baltar. Este mapa había que por a xogar xoan ganando Galicia en gole. Pois sí, había que dar animalo. A ver si... Seguro que tamén o de Sada creo que o sabe, non? Supoño que coñecerá o de Sada, a parte de Riazor, evidentemente. E moitos máis.
cos anos que leva aí a fronte do programa, pois seguro que sí. E o último, ollo o último é complicado, o último. Complicado porque non temos moita pista. Prohibir a entrada a toda persoa allá ás instalacións. Bueno, o letrero por lo menos está en galego. Prohíbe entrar, pero en galego. Herba artificial nun sitio no que por aquí sí que hai algunha casa, pero pouco máis, isto sí que vai ser por eliminación. Estou mirando a ver se polo chan atopo algo que se poida mirar. Non hai letreiro. Esta sí que é complicada. O mal que me cae, me escoitar. Sí, San Calán. Eu acordome de Galiza en goles, Galiza en goles do principio de todo, non? Cando aínda non había nin a galega. Había o programa de Galiza en goles, que era con, como se chamaba aquel, Lodeiro, non? Xesús Lodeiro creo que era, pero só falo de non sei de que ano sería eso. Xoga Obradoiro, dalle máis bola ao Choco, xa. Dalle máis bola ao Choco, xa, entendo, sí. A veces, claro, os criterios dos tempos, sí. Entendo. Ten sentido o que dis, non? O reparto da atención entre os equipos sempre foi un pouco problemático, non? Pero, bueno, evidentemente o Obradoiro na ACB, tanto Obradoiro como Breogán, pois están no máximo. Sí, bueno, a verdade, eu acórdome cando estaba o COP na ACB nos anos 90, non? Cando, de feito, xogando playoff por o título, e na galega apenas aparecía, estaba xogando, acórdame, no 94. No 94 xogaba o COP, chegou a xogar partido de cuartos de final para entrar en semifinais, no ano 94. E logo non tiña moita cobertura por parte da CRTVG. Quen di Obradoiro, Cangas de Balonmán, Breogán, o que queiras, Arenteiro, Choco, sí. Sí, o fútbol que vai por encima de todo, non? Como fútbol como criterio principal. É dicir, un equipo de fútbol dunha categoría moito menor, pois pasa por diante dun equipo de outro deporte de categorías, sí, non debería ser así. Ben, pois que iso que máis cerca quedou, 22 kilómetros. Lindón foi 49, Repolete 72 kilómetros. Onde estábamos? A ver, xa por curiosidade, que tampouco me acordo eu moi ben onde era isto. Onde é isto? Pois é Narón. Non é ningún sitio tampouco aí afastado do mundo, É o campo de fútbol do Cadaval. Campo do Narón. Estamos aquí, Ferrol, Narón. Así que realmente o campo da oitava cidade de Galicia, non? Narón, Vilagarcía, pareceu Vilagarcía, Narón. No que non sei o equipo en que categoría está. Pusquis quedou máis cerca porque marcou un Oleiros. Dindonfer foi aquí a Silva. E Repolete foi a máis abaixo de Nabaña, aquí entre Santa Comba e Negreira. Contello do país podían ser moitos sitios. Pois era o campo de Narón, curiosamente. Imos ver entón o final. Repolete primeiro, 18.118, Pusquis 17.339 e Dindonfer 15.791. Gañou Repolete. Repolete máis de pabellóns, pero ao final tamén gañou o de estadios, o de campos galegos. A Baña Fútbol Club, a Baña. A base de tella e lousa. Observando tamén esas cousas. 3 coruñeses campeones de Europa de hockey a patins na galega falaron de sabe Dios que. Tamén, sí. Tiñan que... Eu sei que é complicado, pero a veces son agravios bastante chamativos, non? Das categorías. Entón, ter claro que criterio aplicamos. Se o deporte, se a categoría... Pero bueno.
o darlle tempo a todos é complicado, pero teñen que darlle unha voltiña. A verdade é que sí, é certo. Pois moi ben, a verdade é que foi un directo entretido, Alégrome de pasar por aquí. Hoxe non andaba eu como moi animado, a verdade, un pouco desanimado, pero alégrome de estar este tempiño aquí con vos, entretido, pasando ben, falando. Anotei aquí moitas cousas para o mapa das mulleres. Teño que engadir. Anotei aquí o de Miño, que me comentaba antes de Indonfer, o da Alameda, Rosalía, o Pero Boquete, o aeroporto de Santiago, Concepción Arenal en Compostela, Casa Museo de María Pita. Xa topo todas esas cousas e as vou engadindo no mapa das mulleres. E como vos decía antes, vou cambiar de escena para ir rematando. Como vos decía antes, teño idea de facer en decembro, quizáis máis tarde, claro, a esa hora hacia as 8, 8:30, facer así tamén directos de GeoGuessr, a mellor de outra cousa, de Battle Royale, bueno, alguna cousa máis. Wondicherry hoxe non se pasou. Wondicherry anda por aí, pero hoxe non tiña tampouco o día de Wondicherry. Temos que tamén facer algunha Wondicherrada. Queremos facer un directo de Wondicherry. Xa lle dixen a él, ten 8 anos, Wondicherry é un alma libre, é tan libre que tan libre. Díxenlle hoxe, vindo da escola no coche, el quere facer un Twitch tamén. Díxenlle que lixira o seu top 5 de xogos para ensinar os xogos favoritos. Entón, o Forza Horizon 5, agora xa temos o 5, o Fall Guys, esos dous están no top 5 del. E algún máis, un que se chama Witchit, que é así como unha especie de hide and seek, e algún máis. A mí facer tamén algún director quere facelo, e non hai problema. Así que en decembro se vienen cositas, como se soe dicir aquí no Twitch. E faremos cousas para pasar o tempo, estar un poquinho entretidos, que é do que se trata. Tamén de facer algunhas cousas que teñan, se poden ter algún tipo de valor para a xente, pois fenomenal. Pero, sobre todo, ter a cabeza ocupada en cousas que sexan boas, porque das malas xa temos abondo. Que ven a choiva en breves. Certo, eu pensaba que hoxe saía a chover bastante, non tivemos sorte aquí na escola, en Ballón, que podemos facer un pouco un acto aí do 25N, facelo no patio, fora. Temos aí un patio bastante chulo, con árbores, estamos no medio do monte. E afortunadamente non choveu, pero sí que ven a chuvia, e agora sí que vai ser o momento de buscar refuxio na casa. Así que estou pensando en como organizar un pouco eses directos do mes de decembro, para facer un pouco algo diferente. Di aí Repolete, case prefiro que choiva, así non me sinto mal por non traballar fora na casa. Que chova. Que chova, como dicía outro, que chova. Claro, cando chove, a mí non me gusta nada da chuvia. Na verdade, se chove eu sair á rúa, eu levar paraugas ou un antiparaugas. De feito, non teño paraugas. Se chove moito, xa busco refuxio. Estamos no tempo, ten que chover, certo. De feito, no mes de novembro chovemos un pouquiño. Un pouco a conversa que temos todos, non? Que tivemos un mes de novembro, xa estamos no día 25, no que apenas choveu moi pouquiño nas últimas semanas. Nos na escola notámoslo, sobre todo, se no recreo poden sair fora ou non. Entón, sempre tes máis esa lembranza de que nas últimas semanas todos os tempos de recreo poden sair ao patio fora. Non choveu nada, quero vacacións. Non choveu nada. Pero agora verá todo de golpe, como soe pasar, non? Creo que ven a fin de semana xa bastante chuviosa. Eu tiña idea de ir a Pontevedra, porque está o Culturgal que empeza mañá. E son 3 días. E tamén estaba pensando, se me animo, que non o sei, a ir o domingo a Pasarón, que xoga o Pontevedra Arousa, precisamente. Partido non é que me chame moito ningún dos equipos, pero sí que pode ser interesante, non? Ver un derbi, un medio derbi, Pontevedra Arousa, que creo que non xogan un partido oficial desde hai moitos anos. E están os dous aí na categoría. Viva Vigo, pois algo Vigo, Vilagarcía e Pontevedra, tocalle neste caso. O segundo concello e terceiro concello da provincia.
E non sei, a mellor anímome a ir o domingo, pero creo que dá tan mal tempo que tamén desanima un poquinho. Pero bueno, quen sabe, quen sabe. Aí está Dindonfer cos seus emoticonos do Depor. Son do Depor ou son do Super Depor? Son do Depor, pero da época do Super Depor. Non me saen os emotes. Ni que son de tier 3, non? Claro, son do nivel 3, nivel superior. Así da gusto, cando estas cousas se levan con humor e de broma, sin mala intención, e cando merece a pena. O tema do Depor e do Celta. Eu poño a Galloso. Claro, tedes aí a Galloso tamén, que tedes aí. Se eras o socio do Depor no ano 74. Caramba, entón sí que es un clásico, sí que te pode dicir que eres deportivista de toda a vida, non? Desde o ano 74. Por suposto, exactamente, Dindonfer. Completamente de acordo. Completamente de acordo contigo. E canto máis anos vai vivindo máis vas descubrindo en que eu sendo celtista, que son celtista, atopas xente no deportivistas coas que podes entenderte moito mellor que con moitos dos celtistas, non? Seguro que todos podemos mirar para a nosa bancada e atopar xente que realmente merece a pena e outra xente que, bueno, que en fin, que é para darlle de comer a parte, tanto nun lado como no outro. Entón o que merece a pena é xuntarse coa boa xente, sesa do equipo que sesa, sempre con respeto, con humor, bromeando. Eu creo que xa estamos nese tempo de superar certas historias que non veñen moi a conto. Así que con respeto, con humor, temos a posibilidade de levarnos ben. Hai moito cazurro no fútbol, sí, certo, verdade? E moitas veces levan a voz cantante, non? Levan un pouco como o foco que se centra máis na xente que realmente sobra no que é o fútbol, non? Hai que quedarse coa boa xente. E aquí en Twitch, que hai moito celtista, tamén moito deportivista, no Twitch en galego, hai un ambiente, unha relación fantástica. Estou pensando, aparte tamén de Dindonfer, en Daniel, que é un deportivista tamén acérrimo, e moitas veces estamos aí bromeando. Outro día puña eu, creo que é do Deportivo, non sei se estou seguro, pero creo que é do Deportivo, porque tal, ten aí o set todo cheo de bufandas do Deportivo, creo que é deportivista. Igual que Pusquis celtista, e aquí non hai problema. Se pose todo como é, polo menos no Twitch, non habería problema. 3 de Xaneiro, derbi ACB, pásate por Compostela. 3 de Xaneiro xoga, sí, Obradoiro Breo. Pasa que a mí eu teño unha sensación aí que o tema do baloncesto doime un poquinho que o meu equipo de toda a vida, que era o COP, pois está como está. E sempre dá un poquinho de envexa, en certo sentido, envexa, que se entenda un poquinho desa envexa do equipo noso que, en fin, viviu tamén tempos de gloria, pero agora estamos na Leprata. Sí que na Leprata van de primeiros, pero eu paso sempre por TQHT, máis celtista non pode ser, pero sempre de risa vacile sana, certo, tamén, sí, eu tamén ando por aí tamén no TQHT, e tamén aceptan ben as bromas, e se non aceptan as bromas, entón é cando hai que definir con que merece a pena estar, pero sí, por o que vexo, hai un bo rollo, hai broma, é dicir, hai sentido do humor que é fundamental para enfrontar a vida en xeral e para enfrontar tamén o fútbol, por poñelo no lugar que ten que estar. Así que, xa digo, no Twitch, fantásticamente. Merece a pena sempre entrar en todas estas canles. E moi ben. Pois nada, imos ir rematando. Hoxe foi aí un directo un pouco entrecortado coa caída de antes. Así que fixemos casi 2 directos. Na primeira, ao final non apareceu outra vez, non saiu outra vez a mesma ubicación. Así que quedou a ubicación da primeira partida quedou para outra partida. Pois até outra, moi ben. Cos problemas que hai na vida, enfadarse polo fútbol, ridículo, certo. Certo, Dindonfer. Non sei se son a mellor tamén os anos que nos vamos acumulando, que tamén nos fan relativizar un pouco todo isto. A saber onde era. Dindonfer ten aí os emoticonos de Fieiro, outro deportivista tamén. Era exactamente o Pazo de Meirás, era. Era o Pazo de Meirás, queda para outra. Temos que facer en decembro
nese directo a mellor facemos un pouco un repaso de mapas. Imos recopilando mapas que xogamos, que van quedando atrás. É o que imos facendo. Estamos aí en contacto a través do Twitter e de outras ferramentas e plataformas. Así que nada máis. Cuidadevos moito, poñedevos a refusio se chove, e pasadeo ben, que estamos aquí de volta o xoves que ven. De acordo? Que vaya todo moi ben. E non sei se hai para facerlle raid, que podemos facerlle raid a alguén, se hai. A miña avó descontáballe da nómina todos os meses para pagar o pazo. Ah, sí? Sí, a historia do Pazo de Meirás, bueno, últimamente, como é unha cosa que se fala moito, pois aínda se foi surdindo un pouquiño que tiña isto posto, teño aquí, así. Bueno, imos facerlle raíz, se queredes facemos aí no wall. Outro día non lle fixemos. Voulle facer a raíz e vémonos outro día. Vou entrar aquí. A esta hora tampouco hai máis xente do Twitch en galego. Pola noite hai moita máis xente. Bueno. Pois nada, que vos decía, cuidadevos e vémonos na seguinte, na próxima. Que vaya todo moi ben. Chao.